Pontevedra acollerá a gran final das Series Mundiais de Triatlón en 2023. A Federación Internacional concedelle tamén os campeonatos do mundo élite sub-23 para triatlón e grupos de idade. Máis de 5.000 atletas competirán na Boa Vila. Que tal? Boas noites. A candidatura de Pontevedra estivo apadriñada polo triatleta Gómez Noia. De seguido ampliamos antes titulares. Salvamento Marítimo remolcou esta pasada madrugada a Porto o pesqueiro Playa da Cruz. Os 4 mariñeiros que ian a bordo non sufriron dano algún. Mañá comeza a vacinación masiva das persoas de entre 70 e 79 anos fronte a Covid-19. En Pontevedra, 4 rúas reservaranse para aparcadoiro das persoas que vayan inmunizarse. O mercadiño ambulante de Ribeira retomará este sábado a normalidade co 100% dos postos. A denominación de orixe Rías Baixas volve sacar peito nos mercados internacionais. A campaña 2021 bateu novos récords nas exportacións con 12 millóns de botellas vendidas. Sanxenxo firma un acordo co CES para potenciar o turismo os 365 días do ano. A primeira campaña irá destinada á tempada de Nadal. Comezamos continuando co cruce de acusacións polo atentado na casa do alcalde de Vilanova. Gonzalo Durán acusa a subdelegada do goberno de contradecirse e de mentir. O rexedor vilanovés non entende como é posible que Maica Larriba diga que non identificaron os autores do atentado na súa vivenda e que a súa vez o desvincule de motivos políticos. Gonzalo Durán cree que si están relacionados e publicará os vídeos unha vez remata a investigación. A subdelegada do goberno sinalaba no día de onte en Cambados que non teñen constancia de que o atentado contra a casa de Gonzalo Durán, alcalde de Vilanova, está relacionado con motivos políticos. Unhas declaracións que, segundo Durán, son mentira. O rexedor vilanovés acusa a Maica Larriba de contradecirse e mentir. Si sabe que no es un móvil político es porque sí sabe algo, y si no sabe nada no puede decir que no sea un móvil político. O sea, de la subdelegada del gobierno no nos dijo la verdad en un tema que a mi familia la tiene angustiada. O alcalde vilanovés non entende por que a subdelegada do goberno descarta o móvil político. A cualquier persona del sentido común, cuando se quiere quemar la casa de un alcalde, piensa en un móvil político. Para descartar ese móvil político tienes que saber quién fue. Esto a mí me hace pensar que hay un interés en que no sea un móvil político, porque si no sabe quién es, descartar el móvil político es porque la subdelegada, por algún motivo, le interesa decir porque lo dijo, que no hai un móvil político, non? Gonzalo Durán considera que o atentado sí se debe a motivos políticos e a súa hipótese xira en torno a un perfil falso de Facebook que o día seguinte do atentado facía unha publicación contra él, nomeando a varios membros do Partido Socialista. Algúns dos cales reaccionaron á publicación. Pero es que resulta que la noticia de que él me llegó la hora y que se acaba pagando, le ha gustado porque le ha dado like a Jorge María López y a Fátima Val. Noemí Uteda no contestó, hay que decir toda la verdad. Se lo ha mandado, pero no contestó. A alcaldesa de Cambados non tardou en responder a estas acusacións, advertindo que ela dera me gusta a un comentario que falaba da fin da etapa política de Durán e que non facía referencia a ningún atentado, feito que asegurou descoñecer. Pola súa parte, Durán adiantou que publicará as imaxes unha vez finalizada a investigación para que todo Vilanova saiba quen son os culpables. Pero aquí va a saber todo el mundo quién es. ¿Quién quema las casas a sus vecinos? Porque además creo que es un servicio público saber a quién tenemos de vecino. Entonces, tenemos las imágenes, sabemos quiénes son, lo vamos a hacer público. No lo pueden impedir, porque las imágenes son mías. Segundo Durán, nas imaxes pode apreciarse que son unha parella moza que rolda os 30 anos, ademais de ter máis información, como por exemplo o percorrido que fixeron antes de chegar á súa vivenda e que non poden adiantar. A investigación continúa en marcha por parte da Garda Civil. O pesqueiro Playa da Cruz, con base en Portosín, con 4 mariñeiros a bordo, tivo que ser remolcado esta pasada madrugada a Porto, o quedar a deriva por un cabo enredado na súa hélice. Segundo informou Salvamento Marítimo, o aviso do incidente producíase ao redor das 4 da mañá. Ata o lugar mobilizouse a Salvamar Regulus, que se encargou de remolcar o pesqueiro ata o porto sonense. Por fortuna, esta vez todo se quedou nun susto e ningún dos seus tripulantes sufriu en algún. Mañá comeza a vacinación masiva das persoas de entre 70 e 79 anos fronte a Covid-19. En Pontevedra, finalmente, o vacinódromo será o edificio da Xunta de Galicia en Campolongo, e o Concello anunciou hoxe que porá en marcha un dispositivo especial de tráfico en toda a contorna. Durante os vindeiros 15 días, 4 rúas reservaranse para aparcadoiro das persoas que vayan inmunizarse.
A partir de mañá día 19 as rúas Luís Braille, Alfonso X, Taboada Nieto e a marxe dereita de Iglesias Vilarelle reservaránse como aparcadoiro das persoas que se despracen ata o edificio da Xunta de Galicia en Campolongo para vacinarse contra a COVID-19. No que son as rúas periféricas do edificio administrativo se iban a reservar as prazas de aparcadoiro, tanto libre como de servizos, para os asistentes e os usuarios e usuarias da vacinación. As que non se verán afectadas son as reservadas para persoas con mobilidade reducida que manterán o seu uso habitual. Deste xeito, o Concello pon a disposición dos citados para vacinarse ao redor de 50 prazas de aparcadoiro, que poderán ocuparse por un tempo limitado. O horario será de 9 a 2 da tarde e de 4 a 9 da noite. Eses serán os períodos de reserva durante 15 minutos, porque neste caso, como xa explicaron dende os Sergas, non vai haber ese período de espera de 15 minutos, co cal a fluidez do tráfico, a entrada e a saída da xente tamén na reserva de aparcadoiro tamén vai a ser máis fluida e máis rápida. O dispositivo estará activado os 15 días durante os que nun principio se desenvolverá esta campaña para suministrar a terceira dose ás persoas de entre 70 e 79 anos. Dende o Concello fan un chamamento aos pacientes para que sexan puntuais á súa cita. Por favor, a xente que sexa puntual de acordo ao horario establecido para a vacinación. É dicir, nin que se adianten, nin que se retrase, porque eso pode crear aglomeracións en horas punta. Sobre todo, que ninguén vaya antes das 9 da mañá, porque a vacinación non vai a comezar antes das 9, non van a poder pincharse antes e é unha hora punta que queremos precisamente evitar para que se produzan esas aglomeracións que o único que conseguiremos é que se ralentice máis todo o proceso. En canto á rúa Espincelo, a vía peonil pola que se accede ao edificio da Xunta só estará aberta para os servizos de carga e descarga. Todo o dispositivo estará controlado pola Policía Local e por Protección Civil. Estas prazas que habilita o Concello Pontevedrés súmanse as que reservará a Xunta no aparcadoiro soterrado próximo ao edificio para as persoas con mobilidade reducida. Os bombeiros de Pontevedra volven poñer o foco sobre a falta de persoal no servizo. Unha situación que, segundo denuncian os sindicatos Comisións Obreiras, UGT e CIGA, está a provocar problemas no funcionamento do servizo. Aseguran que se están a incumprir os servizos mínimos que deben estar de garda, expoñendo o persoal a un maior risco de accidente e reducindo a eficacia das intervencións. Os sindicatos denuncian que en reiteradas ocasións non se chega ao mínimo establecido para cumprir cos procedementos de traballo do servizo. Destacan, sobre todo, a situación que viviron na noite do martes ao mércores. No parque só houbo un mando, un telefonista, un condutor e un bombeiro. Mínimos, aseguran, históricos. Explican que dende a xefatura do servizo a solución pasaría por chamar ao 112 e pedir medios ao Parque Comarcal do Salés de precisar máis medios para algunha intervención. De ser así, os bombeiros terían que facer un percorrido de 30 minutos ata Pontevedra. Por iso, aseguran que a situación é crítica, con carga de traballo excesiva e falta de efectivos, e denuncian que os plans do Concello pasan por incrementar 122 horas anuais máis por efectivo en lugar de contratar máis persoal. Varias familias de Outes e Muros están recollendo sinaturas para reclamar a adaptación das liñas de autobús aos horarios dos institutos Campo de San Alberto e Virxe do Mar de Noia, para poder utilizar a tarxeta Xente Nova de transporte gratuito para menores de 21 anos. Segundo sinalan, as liñas do transporte interurbano non se adaptan ás entradas e saídas dos dous institutos, con variacións que en algúns casos chegan a máis dunha hora. A situación obriga a moitas destas familias a ter que contratar un servizo de liña discrecional que lles custa 60 euros ao mes. Ribeira traballa con Portos de Galicia na desafectación de varias zonas da fachada marítima do concello. Aínda que non ao 100% das súas solicitudes, o ente autonómico vai dar resposta en breve despois da súa ratificación no Consello de Portos das demandas formuladas polo Executivo ribeirense, algo que destaca o propio rexedor. Inda que non é todo o que pedía o Concello, si é suficiente, estamos satisfeitos con ese primer avance que ali nos demos e que debía ser ratificado polo que é a autoridade portuaria, por ese Consello de Portos. O alcalde tamén se referiu a outros proxectos xa moi avanzados, como é o da remodelación da zona portuaria de Palmeira e o seu paseo marítimo. Se comprometeron a licitar o que é o proxecto de reforma do Peirao e do paseo marítimo de Palmeira dentro deste mesmo ano 21. Segundo o rexedor, o Concello está a piques de asinar tamén un convenio de colaboración con Portos para ampliar os lugares onde poder practicar a pesca de recreo.
mediante o compromiso do goberno local de asumir maior control e vigilancia destes espazos. Un convenio de colaboración co Concello para que a través do GAEN ou ben da Policía Local podamos ter unha vigilancia maior, que é o que vai a permitir pois ampliar eses lugares tal e como teñen solicitado. Por outra banda, o Executivo ribeirense informou tamén de que este vindeiro sábado o mercadiño vai a retomar a normalidade con 100% dos postos, ocupando a práctica totalidade do recheo portuario da cidade, como era anteriormente a chegada da pandemia. Aínda así, dende o Concello sinalan que, de acordo coa normativa vixente, a máscara en espazos ao aire libre segue a ser obrigatoria no caso de que a aglomeración de persoas impida manter unha distancia de seguridade interpersoal de 1,5 metros. En Rianxo, o Concello vende a rematar estes días a instalación dunha área recreativa infantil no CIP Ana María Dieguez, na parroquia de Asados. A actuación, cun orzamento de máis de 30.000 euros, foi financiada con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña. Os nenos do Colexio Ana María Dieguez de Asados poderán disfrutar en breve desta nova área recreativa que vende a instalarse nas inmediacións do centro educativo. Trátase dun circuito de aventura fabricado con madeira de bosques xestionados de forma sustentable. A maiores tamén se procedeu á instalación doutra área de xogo no colexio, destinada aos nenos de infantil. As dúas actuacións foron financiadas a través do Plan Único da Deputación da Coruña, nas que se investiron máis de 30.000 euros. Habilitáronse dous pequenos módulos para os máis pequenos, para as crianzas de infantil, e para os de primaria estás habilitando tamén un espazo tamén cun tipo de xogo máis relacionado coa natureza, máis físico, por así decilo, e que supón pois un elemento pois tamén importante, non? Pero estas non serán as únicas actuacións previstas. O Executivo prevé licitar en breve 4 novas zonas de xogo. Estamos falando de Buía, a carón da Escola Unitaria, unha zona que ten un parque moi estragado e que pois tamén o verá renovado. Área recreativa na Torre, tamén se vai instalar ali perto do paseo marítimo, nunha zona tamén moi transitada, para que teña tamén unha área de xogos nova e que poida usar toda a xente que tanto da parroquia de Taragoña como da xente que poida circular polo paseo. En época evidentemente de praia, pois tamén será un aliciente máis. Unha área recreativa en Quintáns, en Isorna, moi cerquiña da escola unitaria, e tamén, por último, un parque infantil para Brión, unha aldea tamén importante que carecía deste recurso. Momento para a publicidade. Nun segundo regresamos con máis novas, entre elas o novo récord de vendas da denominación de orixe Rías Baixas. Ata agora. Continuamos nas novas do día. O delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, reuniuse esta mañá co alcalde da Pobra, Xosé Luís Piñeiro, para presentarlle a proposta de convenio que permitiría levar a cabo a mellora integral do centro de saúde da localidade. O orzamento previsto para esta actuación ascende a algo máis de 45.000 euros, que serán financiados a partes iguais pola Xunta e polo Concello, ao tratarse dun edificio de titularidade municipal. En virtude do convenio que será asinado en breve polas dúas partes, o Concello encargarase de levar a cabo as actuacións necesarias para a correcta execución das obras, coa redacción do documento técnico para a licitación e execución das mesmas. A actuación virá a dar resposta a unha serie de deficiencias que presentan actualmente as instalacións, que se foron deteriorando co paso do tempo. Contemplarán a renovación das fiestras, a modernización da zona de lavado de mans de consultas e a reforma da zona de duchas e os baños do primeiro andar e da planta baixa. Tamén se prevé o encintado da fachada exterior do edificio. As obras de acondicionamento no centro de saúde serán realizadas sen interromper a prestación sanitaria, garantindo así en todo momento a calidade asistencial. Tamén na Pobra, o Concello vende convocar un proceso selectivo para formar unha bolsa de emprego de auxiliar de axuda no fogar. As solicitudes para poder presentarse a esta convocatoria, que será mediante concurso oposición para a cobertura da praza en réxime laboral temporal, deberán presentarse a través da sede electrónica municipal ou ben no propio Rexistro Xeral do Concello. O prazo para poder facelo remata o vindeiro día 30 deste mes.
A denominación de orixe Rías Baixas volve sacar peito nos mercados internacionais. A campaña 2021 bateu novos récords nas exportacións e as adegas deste selo de calidade incrementaron as vendas no estranxeiro en máis dun millón de litros. Os prezos tamén deixan boas novas. Os máis de 12 millóns de botellas vendidas acadaron un prezo medio de 5,64 euros. 9.200.000 litros de viños de Rías Baixas consumíronse en mesas de todo o mundo e as vendas superaron os 52.200.000 euros na campaña de exportacións 2020-2021. Isto supón un incremento dun millón de litros e 6,5 millóns de euros respecto do ano pasado. Ni el Brexit, ni los aranceles USA, ni la pandemia han podido con la pujanza de la marca Rías Baixas y con la calidad de sus vinos. As exportacións medraron máis dun 12% en volume e dun 14% en valor. O prezo medio do litro vendido situouse por riba da media nacional. Os máis de 12 millóns de botellas acadaron un prezo medio de 5,64 euros, 10 céntimos máis respecto da campaña pasada. Y yo creo que este es un ejemplo de sostenibilidad social, sostenibilidad económica y sostenibilidad medioambiental. También de otro término que se utiliza mucho, la resiliencia, ¿no? Cómo hemos sido capaces o cómo las bodegas, frente a las crisis, son capaces de desarrollar nuevos métodos, nuevas alternativas, buscar mercados y seguir saliendo con su producto a la calle y posicionándolo sin perder valor añadido, ¿no? Das 179 adegas da denominación de orixe Rías Baixas, 107 apostan pola exportación e chegan a mercados de 70 países. De feito, 34,5% do total das vendas vai pro estranxeiro. Estados Unidos volve a encabezar o ranking con máis de 2,5 millóns de litros importados. El temor de los aranceles nos hacía pensar que podíamos tener un problema de venta o de penetración en el mercado, pues al final ha sido todo lo contrario, ¿no? Campaña récord, esto con un precio además yo creo que extraordinario y bueno, pues con una aceptación y un reconocimiento por parte de los consumidores de Estados Unidos. Seguelle de preto Reino Unido con 2.400.000 litros. Cabe destacar o incremento de Holanda con 50% máis e a tendencia alza de dous países que ainda non están no top 10. República Dominicana con 156.000 litros e Xapón con 120.800. Precisamente Rías Baixas reforzará as súas accións promocionais no país caribeño. Nos vamos a Santo Domingo, que es un mercado que ha crecido en los últimos años. Y vamos a hacer cosas pues con la hostelería, con la restauración y con la prensa especializada. Vamos a ver también hasta qué punto nos permite la situación de la pandemia hacer cosas. Uns datos que ben merecen unha celebración e que para o órgano confirman que as súas estrategias de promoción van polo bo camiño. Novo convenio entre o Concello de Sanxenxo e o CES para potenciar o turismo na vila. Mediante este acordo destinaránse 30.000 euros para que o Consorcio de Empresarios desenvolva diferentes iniciativas para atraer visitantes. O primeiro obxectivo está posto na campaña de Nadal. O Concello de Sanxenxo continúa coa súa aposta de potenciar o turismo na vila durante os 365 días do ano. Froito do seu traballo, chegou o convenio de colaboración coa Xunta cunha aportación de 150.000 euros. Desa cantidade, 30.000 euros irán agora destinados ao CES, con novo convenio para desenvolver iniciativas que atraian a máis visitantes a Sanxenxo. Que Sanxenxo é un destino de 365 días. Por lo tanto, ten que ir destinado a maioría deses cartos a potenciar Sanxenxo en temporada baixa. Hai que seguir mantendo os niveles de calidad que temos no Brán para seguir sendo líderes, pero é moi importante que empecemos a reforzar, digamos, as temporadas baixas. A primeira campaña do CES irá destinada a atraer visitantes durante o Nadal. Y ahora pues nuestro cometido está puesto en las Navidades. Entendemos que las Navidades es muy buena época y es una época para disfrutar y para poder venir a Sanxenxo y disfrutar de Sanxenxo. Por lo tanto, en la línea de la campaña que está haciendo tanto por parte del Concello como vamos a hacer nosotros ahora de forma privada por parte del sector, vamos en esa línea precisamente pues eso, para hacer que las Navidades sean una época importante y que la gente venga a disfrutar a Sanxenxo de las Navidades. Para iso, seu principal público obxectivo serán os galegos e o norte de Portugal. Sería a nivel gallego, vamos a focalizar muchísimo a nivel Galicia. También sabemos que el norte de Portugal es una zona importante para nosotros, sobre todo en fin de año, y lo que pasa es que queremos extender algo más del fin de año, es decir, queremos que sea todas las Navidades, que todos los días de las vacaciones de Navidad la gente venga a Sanxenxo y disfrute de Sanxenxo.
As previsións para a ponte de decembro son moi boas, con cifras que poderían acadar 85%, especialmente estando aínda en vigor os bonos turísticos da Xunta, unhas cifras que agardan que se manteñan con estas iniciativas ata mediados de xaneiro. Balance positivo do paso da Mancomunidade do Salnés polo Fairway, a feria especializada no Camiño de Santiago. No evento, o ente comarcal presentou os seus percorridos do camiño a 20 touroperadores tanto nacionais como internacionais. Todas as compañías mostraron interese polas rutas do Salnés. A Mancomunidade do Salnés estivo presente na Fairway, a feria especializada no Camiño de Santiago. Ali, o ente comarcal puxo en valor as rutas do camiño que pasan pola comarca do Salnés. E non só como un stand, durante esos 3 días atendido por dúas das técnicas da Mancomunidade, sino tamén que estuvo presente no workshop, que con unhas xornadas moi intensas de traballo, con máis de 20 entrevistas con touroperadores, tanto nacionales como internacionales, para promocionar e comercializar os produtos do Camiño de Santiago que pasan pola nosa comarca, non? Tanto a Oriente Espiritual como a Ruta do Pai Sarmiento, como o Camiño á Orixe, non? Na feira, a Mancomunidade reuniuse con 20 touroperadores tanto nacionais como internacionais para presentarlles as súas rutas. As 20 compañías mostraron interese pola comarca do Salnés. E aí obtemos o primer retorno, que é que todos eles lle parece unha idea extraordinaria e todos eles están interesados en comercializalo. Todos os touroperadores aos que se lle presenta consideran que é un complemento ideal para o que se está ofertando a nivel global, non, como produto, non, do Camiño de Santiago. Na Fairway, a Mancomunidade tamén se reuniu con a Viturga para establecer liñas de traballo en común. Por todo o interese mostrado pola oferta da Mancomunidade, a valoración é moi positiva. Co cual, o balance deste traballo realizado polas técnicas da Mancomunidade esos 3 días é un balance moi positivo, un balance que creemos que vai repercutir en que máis xente veña a facer as nosas rutas e que, en resumen, como sempre decimos, vai a repercutir no beneficio e no interés da nosa comarca. Unha vez rematada a Fairway, o traballo agora da Mancomunidade é colaborar cos touroperadores interesados para poder achegar a máis visitantes. Dende aquí o que facemos é facilitarlle a eses touroperadores todo o que eles necesitan para poder comercializar o produto, xa sexa en contactos co sector empresarial da nosa comarca, como en actividades que se realizan. A Mancomunidade tamén aproveitou a ocasión para mostrar o seu novo spot do Camiño á Orixe. Con todas estas iniciativas, a Mancomunidade agarda atraer a máis peregrinos á comarca, especialmente no ano xacobeo, onde as expectativas son moi altas. E como adiantábamos ao comezo das novas, a gran final das Series Mundiais de Triatlón en 2023 serán en Pontevedra. A Federación Internacional deste deporte confirma o idilio coa cidade, a que tamén lle concede os campeonatos do mundo Elite Sub-23 para triatlón e grupos de idade. Segundo os cálculos do Concello, máis de 5.000 atletas de todo o mundo pasarán por Pontevedra. A Federación Internacional de Triatlón volve escoller Pontevedra como escenario para unha das súas competicións. No 2023 a cidade será a sede da gran final das Series Mundiais. As Series Mundiais é o non vai máis do triatlón mundial, non? Faltábanos o broche de ouro que era a gran final das Series Mundiais. É importante porque esa gran final acolle probablemente o número de triatletas máis grande participando no grupo de edade. Estamos a falar de seguro que máis de 5.000 triatletas de todo o mundo que se acercarán a Pontevedra, non? En Pontevedra coñeceránse os nomes dos campións do mundo elite sub-23 para triatlón e grupos de idade, confirmando o idilio pontevedrés con este deporte. É moi importante, en primeiro lugar, polo ano, non? Porque é o ano preolímpico, donde todos os triatletas de todas as categorías van a querer clasificarse para as Olimpiadas de 2024, polo tanto, creemos que vai a ser unha proba que vai asistir moitísima xente, triatletas de todo o mundo. A principal rival da candidatura de Pontevedra era a de Bermuda. A pontevedresa chegaba padriñada por Javier Gómez Noya e avalada pola experiencia da cidade en anteriores citas. Recordemos que nos últimos anos foi sede dun europeo, un mundial de duatlón e os mundiais multideporte. Creo que non houbo dúda, ao meu entender, na designación de Pontevedra porque temos moita experiencia detrás e experiencias exitosas, non? Aquí todas as institucións se volcan con estes campeonatos. A gran final das Series Mundiais será en setembro de 2023 nunha data que terá que concretar o goberno local. Tamén suporá un importante investimento de máis de 2 millóns de euros, pero segundo o alcalde pagará a pena.
Como sabedes, ademais, o triatlón é un deporte onde eses campeonatos no mundo normalmente os triatletas se moven non sós, sino con parte da súa familia e que non están 2 días nin 3 días, sino que están moito tempo. Por lo tanto, para a cidade de Pontevedra, para a provincia de Pontevedra e mesmo para Galiza, iso vai a ser un evento, pois eu creo que o máis importante que se vai a celebrar no Estado durante o ano 2023. Os eventos anteriores vinculados ao triatlón pois encheron hotéis de moitos lugares desta provincia, por lo tanto tamén tiveron unha repercusión económica non só para a cidade de Pontevedra. Deste xeito, Pontevedra acolle o testemunho de cidades como Londres, Budapest, Pequín, Lausana ou Edmonton como sede desta gran final das series mundiais. E despois das presentacións públicas dos discos levadas a cabo en Ribeira e Rianxo, a banda Os Bansónicos ofrecerá este sábado ás 8:30 da tarde no Cine Elma, na Pobra, o terceiro e último concerto desta minixira de presentación levadas a cabo na comarca. Ese día, o grupo de Garaxe Punk presentará os temas do primeiro EP Alimentando o Nervio, editado pola asociación A Trastenda. A maiores tocará tamén os seus 2 últimos singles xa publicados despois da edición do disco e aproveitarán para dar a coñecer as cancións novas que formarán parte do álbum que acaban de gravar en Portugal, No Encontro Estudio, e que sairá ao público en breve. Con música despedimos as novas do día deste xoves de 8 de novembro. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Ata mañán.